a baixa de Mon por tarjetas en que se suma e a de Alberto, Josiño, Remiseiro entraron agora na última parte da semana. Vamos a mañan tomar, bueno, a ver, co último adestramento, a ver que sensacións teñen eles e demais, a partir de aí, pois, o domingo decidiremos. Bueno, Rubén que xa parece que pode empezar a entrar nunha convocatoria. Vamos a ver o domingo se ao final decidimos darlle minutos este fin de semana ou esperamos, pero bueno, todo apunta a que esta semana xa irá convocado. En canto a Josiño, sobre todo o Remaseiro, eres optimista que poden chegar a tempo? Bueno, sí, a ver, Josiño é unha contusión, é un pisotón, a verdade que estuvo varios días co pé moi hinchado, agora ademais no seu pé hábil, no esquerdo, cada vez que golpea, pois acaba o adestramento con dolor e ten que poñer xeo e demais, pero bueno, permítelle dentro do posible xogar. Agora veremos a ver as sensacións que ten el. Remiseiro se fixo todo o adestramento e bueno, leva unha semana e pouco parado, pero non hai tempo suficiente como para perder o ritmo de competición. Por lo tanto, vamos a esperar a ver que sensacións ten mañán, porque sempre hai que esperar o día seguinte de facer o adestramento completo co grupo, porque se pode acabar moi ben de mañán vir con molestias, e a partir de aí, pois, se as sensacións deles son boas, pois poderían ser da partida. Bueno, chega o Laracha sobre o papel, ou por lo menos en canto a clasificación, quizáis o máis complicado que queda daqui a final, non? Bueno, sí, para min é un equipo, bueno, como xa todos sabedes, é o terceiro equipo do Fabril, un convenio de colaboración para eses rapaces que les teñen que pasan do juvenil e que necesitan esa rodaxe, pois, que teñan equipo no que xogar, xente de moita calidade, un ano máis aunan xente xoven con calidade, con xente que ten certa experiencia na categoría, e este ano pois con un novo adestrador, Óscar Gil Sanz, que coñece ben a categoría e que a verdade que está facendo un inicio de liga moi bo. Ademais, é dos que está aí con nós entre os 7 primeiros os postos de cabeza, e bueno, penso que é un rival a ter moi en conta porque ten moito dinamismo, intenta facer bo fútbol, en campos grandes pois é onde sacan o seu máximo potencial por esa capacidade que teñen asociativa, xente xoven que corre, que é rápida e intensa, e bueno, vamos a ter que facer un moi bo partido seguro para que quedemos os tres puntos aquí. Un pouco pola xuventude da plantilla, que combina un poquinho todo, pode ser un equipo parecido ao Filial. Bueno, creo que despois de nós somos o segundo equipo máis xoven, con media de 22,5, por diante nós está o Polvorín e o B, despois creo que están eles. Sí, é certo que evidentemente está diseñado un pouco a esa idea, non? A ser filial, xa che digo, pois a plantilla o 80%, se non é o 80 algo menos, está composta por xogadores que o ano pasado estaban en idade juvenil, o último ano de juvenil ou primeiro ou segundo ano de senior, se xa estaban o ano pasado na Laracha. É un equipo moi xoven e, como che digo, son eses xogadores que mellor non teñen cabida a día de hoxe no Fabril, pero que en anos vindeiros pois que formaran parte, entonces teñen que dar rodaxe. Onde pode vir un pouco o maior perigo do Laracha? Bueno, pois o que che dicía, que é un equipo moi dinámico, un equipo que ten moita calidade a nivel individual, que ten xente pois que con balón pode desequilibrar a balanza, como pode ser Iago Novo, como pode ser Iago Blanco, que é dos veteranos que o ano pasado pois estaba no Bergantiños, ten a experiencia de Nacho, un xogador que se coñece ben aquí, que estuvo no Bergantiños ata o ano pasado, un home que promedia 12-13 goles por tempada. Bueno, a mí pareceme un equipo, como dicimos os galegos, xeitoso, que intenta facer un bo fútbol e que seguro que vai a vir aquí a intentar xogar de tú a tú.
Para vos que xogar en San Lázaro, máis alá de que a casa sempre ten que ser un fortín, está claro que tamén incluso, por exemplo, despois do que vimos a semana pasada contra o Arenteiro, un campo que estaba nesas condicións, agora que ven aí o inverno, tamén para vos o fútbol, o que máis tens que aproveitar é xogar na casa. Sí, sin duda. A verdade é que outro día, unha vez máis, hai 15 días, pois cando nos tocou ir a Barraña, tamén nos coincidiu un día de Cans, que chovía moitísimo, que ao largo da semana chovera moitísimo, que o campo pois tampouco estaba nas mellores condicións. Este fin de semana pasado imos a Arenteiro e prácticamente era imposible a partir do minuto 10 manterse de pé. De feito, houve moito resbalón, moita imprecisión e demais, era prácticamente imposible dar un pase por abaixo do terreno de xogo. Bueno, para nós é fundamental xogar en San Lázaro para o tipo de fútbol que queremos facer, para o tipo de fútbol no que estamos máis cómodos, sobre todo, pois, eso, non xa que a nosa afición, que é fundamental, sino pola propia superficie de xogo, distancias e demais, que é un campo que a priori os equipos rivais pois tamén lles merma. Bueno.